Ola, amigos e amigas. Estou buscando unha gasolineira, pero non atopo ningunha. Quedei sen gasolina no coche. Que noxo. Alá ven un camión. Vou no parar, a ver se me levo unha gasolineira. Ei, pare, pare. Hola, podo axudala en algo? Ola, quedei sen gasolina no coche. Podería levarme a unha gasolineira para encher esta garrafa? Claro! Os choferes temos que axudarnos uns aos outros. Hai unha gasolineira a 3 kilómetros. Sube o camión. Vou. Grazas, moitas grazas. Ring, ding, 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 ding. Ring, ding, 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 ding. Hey. Ring, ding, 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 ding. Sinto, eu tamén quedei sen gasolina. Os bolechas. A gasolineira. Aquí poño este anaco de mangueira e xa está. É un surtidor de gasolina de verdade. Que, Chispa? Chispa, gustache o meu surtidor de gasolina? É que parece un surtidor de gasolina de verdade. É un surtidor deses que falan. Gasolina sen chumbo 95, gasolina sen chumbo 98, gasolio diésel plus. Os conductores que veñan á gasolineira teñen que botar eles mesmos a gasolina. Ai, que chulo quedou, sí! Vou ver se funciona. Chispa, ti és un conductor que ven encher o depósito da gasolina. Colla a mangueira e escoita o que che di o surtidor. Escolleu vostede gasolina sen chumbo de 95. Cantos litros lle quere botar o seu automóvil? Chispa! Chispa, tes que dicir cantos litros queres. Escoita, Chispa, tes que dicir que queres 5 litros, 10 litros, os que queiras. Vostede seleccionou 20 litros de gasolina sen chumbo de 95. Pling! Xa está, Chispa. Pon a mangueira no seu sitio. Bo día, que teña unha boa viaxe. Funciona, Chispa, parece un surtidor de gasolina de verdade. Ei, vinde, teño unha gasolineira. Ei, unha gasolineira. Que boa idea tiveches, Braulio. Veña, ide buscar os vosos coches e vinde encher o depósito. É que parece unha gasolineira de verdade. Sí. Vou probar outra vez. Escolleu vostede... Ui. Bo día, que teña vostede boa viaxe. Saime ben. Aí veñen os primeiros clientes. Quero gasolina. Quero gasolina. Ai, Sonia, é autoservizo. Tes que botar ti a gasolina. Eu? Ai, que ilusión. Escolleu vostede gasolina sen chumbo de 98. Cantos litros lle quere botar o seu automóvil? Quero 100 litros porque vou a un país encantado de princesas e príncipes azuis.
Vostede seleccionou 100 litros de gasolina sen chumbo de 98. Pling! Pipi! Sonia, arranca, xa rematache. Sonia, colgas a mangueira. Rematei. Sonia, non che vai contestar, é unha máquina. Tes que deixar a mangueira onde estaba. Bo día, que teña unha boa viaxe. Bo día, Braulio. Sabes onde vou? Vou a un país onde hai princesas e castelos encantados. Sonia, non fales comigo, eu son unha máquina. Pipi, pipi. Agarda aquí, Pili. Vou eu a botar a gasolina, vale? Vale. Vou. Bota 5 litros de gasolina sen chumbo de 95. Escolleu vostede gasolina sen chumbo de 95. Cantos litros lle quere botar o seu automóvil? 5. Vostede seleccionou 5 litros de gasolina sen chumbo de 95. Ai, ai. Pling! Ai. Bo día, que teña unha boa viaxe. Xa vou, Pili. Veña. Ala. Pipi. Esperade aquí, que xa boto eu gasolina. Ei, quero gasóleo diésel plus. Ei, quero gasóleo diésel plus. Ei, non fala, non fala. Avariouse. Que pasa, Carlos? Acabouse a gasolina. Non, é que non din nada, só fai ruido. Pois chama a Braulio. Braulio, Braulio, ven a arranxar a máquina. Pipi. Esperade! Braulio. Esperade! Quedei afónico de tanto falar. Hoxe atendín a moitos clientes. Teño que recuperar a voz. Ai. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, vémonos que presentar. Eu son Loli, eu son Pili, Sonia, Braulio, Carlos e tamén da